Ola, Silvia. Hoxe creo que nos querías facer unha pregunta curiosa, non? Dalle, dalle. Que facemos os galegos cando nos enfadamos? Facer. Pois non se me ocorre nada para chamarlle ao que facemos cando nos enfadamos. Conta, conta. A ver, podemos facer moitas cousas. Cousas. Segue, segue. Pero Pero. nos centramos nos sons. A ver logo, cales son os verbos en galego para nomear o que facemos cos sons cando nos enfadamos? Rosmamos, soñamos, fungamos, momeamos, refungamos e bufinamos. Vaia, vaia, que bonito é o galego. E a túa favorita, cal é? E a miña favorita é rumbamos. Favorita. Jijijijijiji. É moi divertida esa palabra. Danos ganas de... Ole, que parece que imos bailar, pero non. Bailar. A ver entón, que eu entenda. Son palabras para nomear que? Todos esos verbos refírense a emitir sons ou palabras incomprensibles en voz baixa, cando estamos enfadados. Cando. Silvia, é unha maravilla aprender contigo. Grazas por todo. Despídeste. Paliqueucho eu. Eu. Aprende galego con nós na nosa canle de YouTube, Instagram, TikTok e Facebook.